Bueno, sabedes o que é un payaso, non? Sí! É unha personaxe, Sí! unha personaxe que é moi tenra e nos fai reír, verdade? E moitas veces nos fai rir de nós mesmos. E a que non sabedes de que se alimenta un payaso? Pois alimenta De aplauso. de sorrisos e de aplausos. E hai que dicir as palabras máxicas, vale? Para fu. E o tapamos. E xa está.